Carril estivo presente en Rosalía e na súa literatura. O mar de Arousa tamén formou parte da vida da poetisa. O de Carril foi o último mar que puido contemplar a padronesa antes da súa morte. Pouco antes de finar, a autora de Cantares Gallegos emprendeu unha singradura dende a praia da Covacha ata a estación de ferrocarril, onde Rosalía colleu o seu derradeiro tren. Rosalía falou do Carril, Rosalía mencionou o Carril na súa literatura nun poema precioso de Cantares Gallegos, no que vinculaba Carril ao mar, no sentido de que era o porto que levaba a emigración a América, a emigración transoceánica. E, por outro lado, Carril está na vivencia persoal particular de Rosalía de Castro nesa última viaxe. Carril participa este ano por primeira vez nos actos conmemorativos da morte de Rosalía de Castro. Dende o Concello de Vilagarcía celebran a iniciativa na que están implicados a Fundación Rosalía de Castro, Amigos de Carril e o colectivo Rompetimóns. Rosalía é o noso símbolo, un dos nosos símbolos nacionais e a temos que celebrar todos os días. Temos que presumir de muller adiantada ao seu tempo, de muller valente, de muller intelectual, de muller pois eso, adiantada ao seu tempo, desde logo, e que é un referente. Onte xa houve unha dramatización das últimas horas que pasou a de Padrón na Vila Carrilexa. O Museo do Ferrocarril inaugurou hoxe unha exposición e a esta hora está tendo lugar unha dramatización na praia da Covacha. Na xornada de mañá sábado está prevista unha homenaxe do mar a Rosalía, aquel mar de dornas que a poetisa quixo guardar no seu ollar antes de morrer. Haberá unha subida de embarcacións polo río ata Padrón como homenaxe á autora nacida en Santiago. Volverán as dornas do mar da Arousa a facerlle homenaxe a Rosalía, volverán as velas tamén dos galeóns este ano por primeira vez, subirán galeóns desde aquí, desde a Arousa ata Cesures. Estes non poden chegar ao espolón como chegan as naves pequenas. O domingo, entretanto, celebrarase a xornada Abride a Fiestra na Casa da Matanza de Padrón. Será un evento de portas abertas con teatralizacións, regueifas, visitas guiadas e actuación musical de Nagla Xami e Mercedes Peón.